Eu sempre manifestei a vontade da Xunta de Galicia, porque creo, e moito máis nestes momentos, que sería moi axeitado poder xestionar dentro do noso autogoberno esa competencia dende a Xunta de Galicia. Empezaron as negociacións, teño que decir que con propostas bastante mellorables en canto a transferencia de medios por parte do Goberno Central, e o que estamos asustando, todo ademais vendo medios que se ofreceron en transferencias anteriores, pero, en todo caso, eu son optimista e a mí me gustaría, a estas alturas, agora ven o mes de agosto, poder pechala no mes de setembro. Agardo que sexa así, e que no mes de setembro podamos chegar ao acordo xa definitivo, logo das últimas propostas, co Goberno Central e que Galicia poida incrementar o seu autogoberno con esa competencia. Xa saben, eu creo moito máis que nas listas de competencias numéricas na calidad das mesmas. E quero agora mesmo poder darlle asilidade aos permisos de traballo a xente estranxeira que desexa traballar en Galicia en postos que agora mesmo teñen demanda, están vacantes e sería moi bo cubrilos, creo que sería bo, todo o mundo sería beneficiado. En a Xunta de Galicia creemos que podemos facer esa xestión con moita máis asilidade, con moita máis eficacia, e agardo a ver se é posible que no mes de setembro aí podamos pechar definitivamente esta competencia e poder asinala canto antes.